Ola de novo, que tal? Onte no Preguntoiro falábamos con Juan Viaño, un dos dous candidatos a reitor, e hoxe tocanos falar co outro protagonista desta contenda na Universidade de Santiago, Antonio López. Boa noite, benvido. Ola, moi boa noite. O seu nome tamén levaba soando semanas para esta contenda electoral. Finalmente, por que decidiu a presentar a súa candidatura? Bueno, pois decidino porque despois de falar con xente, bastante xente da comunidade universitaria, pois percibimos que había necesidade de aportar algunhas solucións para os problemas que tiña a universidade, e logo de entablar contacto con esta xente, pois vimos que había posibilidade para conformar un grupo de xente disposta a traballar, con ideas, tiñamos algunhas solucións claras, que vemos claras para os problemas da universidade, e entón, tendo en conta isto, que hai unha situación difícil, pero que hai saídas, que hai solucións, pois decidimos dar o paso e propoñelas e contender nesta elección a reitor. Un paso que significa o seu regreso á Universidade de Santiago. Estivo ausente durante uns anos nos que o seu opoñente Juan Viaño sí que foi máis protagonista pois na oposición ao reitor Juan Casares. Cree que iso o deixa en inferioridade de condicións ou non? Bueno, eu matizaría que o de estar ausente ou presente na universidade pois depende de como un vexa as cousas, non? Eu entendo a universidade como unha institución dinámica e unha institución onde os que estamos aquí pois ás veces nos chaman para prestar outros servizos interesantes para a comunidade universitaria. Eu penso que debemos responder tamén a eses retos, é bo para nós e é bo para a sociedade, para a comunidade universitaria. Eu non diría que alguén cando está facendo outra misión está fora da universidade, está facendo universidade doutro xeito diferente. Por lo tanto, bueno, son dúas formas distintas de facer universidade, como vexo eu, polo menos. En todo caso, viu desde a barreira, digamos, estes 4 anos. Como cualificaría vostede o ambiente nada fácil que houbo na USC nesta legislatura? A mí máis me parece, como ti ben dis, que iso de coller un pouco de distancia e ver un pouco dende outro punto de vista pois a universidade, dende fora, pois tamén nos enriquece, porque ás veces isto é facer xa unha primeira autocrítica que penso que é sempre necesaria. Ás veces dentro da universidade tendemos a vernos sempre mirándonos nós hacia dentro, hacia nós mesmos, e nos ven ben percibir como nos ve a sociedade, como nos ve o resto de xente. O sea que ese é un exercicio bo, e a mí me parece que é moi positivo. E me dis como vin, bueno, pois, a universidade pasou 4 anos nunha situación económica difícil, sigue habendo situación económica difícil e hacia o futuro pois vai haber anos difíciles tamén, pero a mí o que me pareceu máis preocupante é precisamente que houve unha certa parálise institucional, esa imposibilidade de chegar a eses acordos indispensables para aprobar cuestións esenciais en calquera administración e tamén na universidade, como é o feito de que haxa que aprobar un orzamento, e levemos 3 anos na universidade sin aprobar un orzamento, pois eso non di nada bo de como foi a dinámica interna da universidade. Eu penso que iso nos fixo dano hacia dentro da universidade e tamén na proxección hacia fora da universidade. Seguro que nos debilitou o papel dos propios representantes da universidade á hora de actuar fora dela. Pero ese problema de falta de diálogo, imos dicir, cree vostede que se soluciona pois cambiando a cabeza visible da institución, ou hai un problema máis de fondo, máis de calado na USC? Bueno, vamos a ver, o problema de falta de diálogo xeralmente é un problema de dous, é dicir, seguramente ou por uns non se intentou o suficiente e outros ao mellor tampouco estaban o suficientemente dispostos a colaborar nesa formación de acordos, non? Que se pode cambiar, evidentemente, eu penso que a elección de un novo reitor e un novo equipo de goberno pois debe dar lugar a que cambien as cousas, e tamén esta, non? Eu penso que un elemento esencial de calquer equipo de goberno vai a ser capaz de xerar os acordos indispensables para sacar adiante as cuestións da universidade, porque aquí un equipo é elixido e non se fai as cousas porque sí, o día seguinte fais así isto porque nós consideramos, fais así e hai que leválo, pois as cousas que hai que levar ao claustro, as que hai que levar ao Consello de Goberno, e ali hai que negociar, falar e buscar esas maiorías imprescindibles.
sacar adiante as cousas da universidade, o primeiro, como dicía vostede, os orzamentos. Non pode seguir a USC con as contas prorrogadas, non? Home, evidentemente que non. A prórroga é unha solución que está no ordenamento para cando non se aproban orzamentos, pero unha cousa é que non se aproba o orzamento puntualmente antes do 1 de xaneiro do ano en que vai a empezar e que se prorrogue durante un determinado período de tempo porque hai un lixeiro retraso. Xa non é desexable, pero bueno, esa é unha cuestión puramente puntual, pero claro, que pasemos 3 anos sin orzamento, que teñamos orzamentos prorrogados do ano 2011, é unha situación moi anómala para calquera institución e para a universidade. Por tanto, eu sí que entendo que o principal obxectivo, o primeiro obxectivo que ten que ter quen chegue á reitoría é conseguir canto antes unhos novos orzamentos axeitados e acaídos ás necesidades que ten a nosa universidade. E hai dificultades para facer esos orzamentos, claro está. E como serían uns orzamentos que levaran a asinatura de Antonio López? Pois, para min, o principal inconvinte, a principal dificultade que vai ter o reitor, o que vamos a ter para facer eses orzamentos é que temos que facer fronte neste ano, nos vindeiros 3 anos, a unhas altísimas cotas de amortización da débeda que ten a universidade. A universidade debe en termos netos 52,4 millóns de euros e vamos ter que asumir durante estes próximos anos pois cuotas de amortización superiores aos 8,5 millóns de euros. Cal é o problema? O problema é que a universidade non pode aforrar 8,5 millóns nestas circunstancias cada ano para facer fronte a esa débeda. Non pode aforrar porque eso sería, digámoslo así, estrangular definitivamente os servizos que presta e a calidade dos servizos que presta aos seus estudantes. Estamos tendo xa problemas para financiar prácticas, para financiar o funcionamento ordinario dos servicios. Por lo tanto, se non temos esa capacidade para detraer unha cantidade como esa, temos que buscar outra fórmula, e eu entendo que esa outra fórmula ten que ver pola vía do refinanciamento. Hai que refinanciar esas cantidades de débeda, ainda que eso significa que vamos tardar máis en devolvela de todo, ou vamos a ter menores cuotas agora e cuotas máis longas pois a partir do 2020, cando se nos baixaban moi sustancialmente ata un pouco máis de 1 millón cada ano. Pero eso nos permitirá sobrevivir e sacar adiante estes orzamentos e poder prestar os servizos básicos esenciais da universidade nunhas condicións dignas. É posible refinanciar esa débeda sen que aumente o gasto que supón de por sí a débeda? Bueno, a refinanciamento da débeda non supón incrementar a débeda, senón simplemente sustituir o que amortizamos porque pedimos prestada todo ou parte da cantidade que amortizamos. Non incrementaríamos a débeda, senón que simplemente estaríamos cambiando unha por outra. E logo, que vai a ter algún coste, evidentemente, vai a ter algún coste financeiro, porque sempre que nos refinanciamos temos que pagar xuros, obviamente. Ese é o precio que pagamos por non ter que devolver 8,5 millóns cada ano, senón por deferilo máis no tempo. Iso pasa sempre que acudimos a unha operación de crédito. Pero eu penso que, lóxicamente, merece a pena, sabendo que vai ter uns custes. Afortunadamente, pois os tipos de xuro neste momento atópanse nun nivel relativamente baixo e, por suposto, temos que contar coa aprobación da Comunidade Autónoma e temos que negociar estas operacións, lóxicamente, coas entidades financeiras. Pero a mí me parece que é a solución que precisa agora mesmo a universidade para poder aprobar uns orzamentos. Preguntábamos onte por esta suxestión súa ao seu oponente Juan Viaño e ele dicía que un pouco como prolongar a agonía. Non, en absoluto. A agonía sería precisamente non refinanciala. Ninguna administración, hoxe mesmo oíamos nas noticias que estás incrementando a débeda das administracións públicas. Ninguna administración pública está reducindo débeda nestes anos de crise. Todas as administracións están incluso aumentando. Nós non falamos de aumentar a débeda. Falamos de suavizar a amortización, facendo as cuotas máis levadeiras, prolongando ao mellor un pouco máis tempo, pero o estar endebedados non é ningunha situación de agonía. Cando un se endebeda para facer frente a gastos de inversión, é unha situación que é normal en todas as administracións. Ademais, é unha forma de repartir con certa xusticia os gastos, non? Ahora, iso ben, temos que facer compatible a devolución da débeda coa posibilidade de seguir prestando servizos. O que non vexo eu, o que sí sería unha agonía é reducir agora, pedir que a universidade aforre 8,5 millóns cada ano para facer fronte directamente á devolución da débeda e que vayamos a devolver prácticamente a metade da débeda en 3 anos. Iso é que non está pasando en ningunha outra administración. Poñémonos no caso de que se refinancia a débeda da Universidade de Santiago. Abondaría con iso para ter unhas contas que garantan a calidade dos servizos ou sería imprescindible renegociar o plan de financiamento? Ben, efectivamente, aquí estamos xogando con dúas cuestións e además están moi ben planteadas. Unha cousa é a solución inmediata,
unha solución, un problema inmediato, temos que conseguir un orzamento, e logo un orzamento xa nas circunstancias que temos e coas medidas que propoñemos. E logo temos que estar pensando xa a medio plazo e nos vindeiros anos. Temos outro reto importantísimo que é negociar un novo plan de financiamento que se implantaría no ano 2016. Non? Bueno, aí temos que loitar, ademais, por conseguir o financiamento público que merece a universidade como servicio público de educación superior, que quer ser público e de calidade. E aí, pois, teremos, por un lado, que negociar coa comunidade autónoma e teremos tamén que negociar entre a comunidade autónoma e as outras universidades para ver como logo, canto repartimos e dous, como repartimos entre as distintas universidades. E que será máis complicado, negociar ca comunidade autónoma ou cas outras universidades? Pois eu penso que vai a ser difícil todo, vai a ser difícil todo porque o escenario, calquer plan de financiamento, sexa de universidades como este, sexa de comunidades autónomas, de corporacións locais, é relativamente fácil de negociar en épocas de bonanza, porque xeralmente con poñer un pouco máis de recursos no sistema, todo o mundo acaba gañando e todo o mundo acaba finalmente aceptando o novo plan, porque máis do que esperaba, menos do que esperaba, pero sempre gañamos algo. Negociar un plan de financiamento nun momento de restriccións presupostarias como o que estamos e como que está previsto que vai a ser ainda do ano que ven, a comunidade autónoma tamén ten que reducir parte do seu gasto para ir reducindo progresivamente o seu déficit, ainda que está cumplindo co calendario de reducción dese déficit, pois vai a xerar dificultades. Lóxicamente, vai a ser, eu penso, unha negociación complicada en ambos os dous aspectos, tanto no montante global como logo nos criterios de reparto. Que fala vostede de defender as peculiaridades da Universidade de Santiago, pero sabemos que dende Vigo e dende a Coruña tamén queren defender as súas peculiaridades. Seguramente todos nese momento de negociar trataremos de poñer en riba da mesa e defendelos con todo ahínco o que son as nosas circunstancias peculiares. Non? Cando eu falo das peculiaridades de Santiago, e peculiaridades que, do meu punto de vista, xustifican que deba ter un financiamento especial, porque ten determinadas partidas que son máis costosas que os das outras universidades, pois, sin embargo, non é poñer sobre a mesa un trato de favor ou un privilexio, é simplemente recoñecer unha realidade, non? E a realidade é que, bueno, pois, os nosos edificios precisan seguramente máis custos de mantemento que outros que fosen máis novos, e temos un cadro de persoal que tamén cunha media de idade máis avanzada, eso que é un valor para outras cousas, para participar en proxectos, etc., pois, por outro lado, ten unha contraparte que é que ten uns custos importantes. Xa que me fala do cadro de persoal, outra das súas teimas é o tema da taxa de reposición, que tamén exixirá negociar, vese vostede con tanto talante como para conseguir, bueno, pois que veñan un pouco o seu rego, como se di? Vamos a ver, o tema da taxa de reposición é unha salida, unha solución de emerxencia a un problema que é un problema de crise económica, un problema de reducción de déficit. A nivel xeral, todas as administracións deciden reducir o déficit dunha maneira que limitando a incorporación de novos efectivos á administración pública. E a universidade está no medio e tamén lle toca a parte que lle toca. No personal de administración e servicios, taxa de reposición cero, no PDI, 10%. Claro, isto é unha solución que se pode soportar durante un período de tempo limitado, durante moi poucos períodos. Se isto se mantén no tempo, xenera unha situación absolutamente terrible para a universidade. É dicir, que pasaría? Que estaríamos precarizando absolutamente os nosos cadros de persoal. A medida que se fose xubilando a xente, sustituiríamos persoal funcionario, estabilizado, etc., que se xubila por, como non podemos sacar plazas, por figuras precarias, é dicir, se falamos de docencia interinos de sustitución e se faláramos de outro personal de administración e servicios, pois tamén figuras interinas ou contratos de sustitución, porque non se nos deixa, a norma nos impide facer unha oferta pública de emprego. Por lo tanto, só sirve como unha medida de choque inmediata e durante un período moi corto de tempo. Se é longo, os efectos serían demoledores. Pero vostede cree realmente, está convencido de que hai opción de que se acepte esta proposta? Vamos a ver, o que é a taxa de reposición que se aplica a taxa de reposición vai a ser unha decisión seguramente xeral das administracións e aí se nos vai tocar a parte que nos toque. Nós o que defendemos é que hai unhas peculiaridades tamén na universidade, sobre todo no que ten que ver coas plazas de promoción, é dicir, pois cando un contratado doutor pasa a titular ou cando un titular pasa a catedrático, que nós entendemos que non deberán computar como taxa de reposición. E non deberán computar como taxa de reposición porque aquí non hai incorporación de novos efectivos. Na medida que esa praza de promoción se cubre con alguén que xa era profesor da universidade estable, simplemente hai un cambio de estatus, non hai unha nova incorporación. Eso eu penso que debemos ser capaces de explicalo para que
aínda que haxa taxa de reposición, na interpretación que se faiga da mesma, eso non compute, como noutras administracións non computan o que son concursos de promoción interna, oposicións de simple promoción. Aquí non podemos facer promoción interna porque os corpos non son da universidade, senón que os corpos son estatais, pero o efecto, cando se consolida e esa plaza cubre alguén de dentro, deberá ser o mesmo. Máis asuntos. Ten a Universidade de Santiago un mapa de titulacións acaído pro ano 2014? Vamos a ver, eu penso que temos que pensar para o ano 2014, pero tamén pensar para os seguintes anos, non? A mí me parece que esa decisión temos que tomala unha vez que analicemos que foi da implantación do Espacio Europeo de Educación Superior. Rematou ese proceso, estamos xa na fase de revisión, acreditación dos títulos que temos implantados, e a mí me parece que hai que analizar, a ver que é o resultado do que fixemos. Sobre a mesa nos ponen inmediatamente como criterio para analizar fundamental, me refiro á Administración Autonómica, o número de alumnos que hai por grado, por máster, por doutoramento. Ben, nos entendemos que, efectivamente, o número de alumnos é un elemento a ter en conta, pero non pode ser un criterio absoluto, un límite máxico que determine que, en todo caso, por aplicación dese número de alumnos, deba manterse ou debe eliminarse un grado, un máster ou un doutoramento. Eu penso que hai que facer un análise un pouco máis profundo, dicir, vale, hai un número de alumnos estándar mínimo, pero temos que ver tamén que é o que demanda a nosa sociedade. De cara pois, a inserción laboral e demais. E, ao mellor, se as nosas demandas están por debaixo deso, pois, ao mellor, temos que flexibilizar un pouco ese número, porque con meter máis por encima das demandas tampouco daríamos un efecto, non tería un efecto positivo, non? E logo temos que atender tamén a outros razonamentos, é dicir, ese grado, ese máster, ten un valor enriquecedor, un valor formativo que debemos coidar para o sistema galego, para a sociedade galega. Bueno, pois, ao mellor, temos que mantelo, ainda que, ao mellor, bordeemos o límite ou estaremos por baixo. Esa é a nosa idea, non? E con eso, pois, facer unha proposta, revisala onde faiga falta, estamos tendo, pois, referencias de graus que están tendo problemas de demanda, evidentemente, haberá que replantearse que facer con eso. Temos tamén en másters, eu penso que a universidade ten que buscar un esquema moito máis flexible, moito máis adaptativo. Estamos un pouco coa idea tradicional de que implantamos un grado, implantamos un máster e está aí para 10, 15, 20 anos. Ao mellor, eu penso que, sobre todo nos máster, vai a ter que ser máis dinámica a oferta, non? É dicir, bueno, instalamos un máster, ao mellor está 2 anos, deixa de ofertarse, implantamos outro. É dicir, temos que ser moito máis sensibles ao que nos está demandando a sociedade. Pero a día de hoxe, a falta desa análise que di vostede que é necesaria, cree que sobra algún grau ou sobra algún máster na UST? A mí me parece que a oferta de graus está quizás é máis estable, debe ser máis estable, máis permanente. Temos problemas de número de alumnos en algúns deles, temos que tratar de estudar cal é a causa do problema, porque eu penso que pode haber causas diversas, desde as propias denominacións dos grados, que ás veces pois, non transmiten con toda claridade cales son os contidos, ese é un problema, ás veces é cuestión de refinar ou afinar un pouco máis a oferta que se fai dende a universidade, como se publicita e se fai chegar aos posibles destinatarios a existencia deses títulos. Bueno, hai algúns onde efectivamente se detectan problemas e hai que buscar a fórmula para solucionar o problema que teñamos en cada caso. E no dos másters, bueno, pois, como dicía, aí hai que andar con máis adaptativos, ser máis adaptativos. Di vostede no seu programa que unha das súas intencións de cara aos estudantes é axudarlles na búsqueda de emprego. Como se consegue iso? Vamos a ver, por un lado, é moi importante a información que eles nos dan sobre a súa inserción laboral, como vai evolucionando no tempo, como se insertan, porque eso nos di moito de como están funcionando a nosa oferta formativa, si realmente eso ten valor para os nosos empregadores, si o se ve ben, si ten relevancia para atopar un posto de traballo. Logo, esa é unha información valiosísima para nós tamén revisar todo o proceso. Despois, como se lles pode axudar? Temos que, seguramente, incorporar ao lado da formación reglada das materias de cada grado ou máster, incorporar tamén habilidades e competencias referidas á búsqueda de emprego. Iso tamén se pode aprender, tamén hai que saber como moverse nese mundo despois a hora de atopar emprego, non? E iso hai que colaborar cos nosos estudiantes ofrecendo esas ferramentas. Temos que, bueno, pois, explotar e dar o mellor servicio desde as áreas de orientación laboral que funcionan na universidade.
E logo hai outras ferramentas que acaban sendo unhas portas moi interesantes á hora de buscar emprego. Por exemplo, todo o tema de prácticas en empresa abre unhas posibilidades moi interesantes para que o alumno se achegue á empresa, ao empregador, e en moitos casos por aí é a porta de entrada para un futuro contrato. Por lo tanto, poñendo todos estes elementos en sintonía, pois seguramente podemos axudarlles aos nosos estudantes. En definitiva, unha cuestión fundamental que non a dicimos por obvia, non? E facendo unha boa formación de calidade interesante, ese é o mellor aval que poden levar para moverse no mercado de traballo. Perdimos postos en canto a iso. En canto á calidade, bueno, a crise nos está afectando tamén a calidade do servicio que prestamos, non? Sempre se nos dicía que a implantación do Espacio Europeo de Educación Superior había que facela a coste cero. Pois xa quixéramos tela feita a coste cero, porque ao final fixémola a un coste reducido, porque os recortes nos chegaron a todos e en todos os aspectos, desde gastos de funcionamento, temas de persoal, etcétera, etcétera, non? E iso influye ahora mismo, pois hai dificultades na prestación de determinadas actividades formativas, prácticas de laboratorio, prácticas externas, é dicir, estamos tendo dificultades para implantar algunhas destas actividades, non? Por iso que sí, é preciso reforzar estas liñas, non? Bueno, temos que ir rematando, que se nos vai o tempo. Dúas cuestións máis. Ao longo desta campaña, supoño que xa tería escoitado ou lido que son vostedes dous candidatos de perfís semellantes. Cal é a diferencia entre Juan Viaño e Antonio López? Bueno, se dice de perfil semellantes, de programa similar, bueno, eu penso que temos unha diferencia moi sustancial, mantemos unha diferencia sustancial nunha cuestión esencial como é o tema da resolución do problema financeiro, non? Hai unha aposta clara polo refinanciamento, dende a outra candidatura se aposta máis por ter máis ingresos, pero bueno, o que hai que saber é como se xeneran eses máis ingresos para o exercicio do ano seguinte. Outra cousa é que podemos falar a medio ou longo prazo, onde efectivamente, pois, benvidos sexan os máis ingresos, pero aí eu penso que temos unha posición clara e como nesta, en moitas outras áreas do programa. Nós partimos dunha proposta realista, sensata, que é perfectamente factible e moi concreta para afrontar o que nós diagnosticamos como os problemas máis importantes neste momento da universidade. Xa a última, por que a comunidade universitaria ten que apoialo a vostede e non a Juan Viaño o día 25? Bueno, eu diría que ten que apoiarme a min, non só a min, senón o equipo que a min me acompaña, porque constituímos un equipo que quere traballar moi coordinadamente, que quere repartir perfectamente as áreas da universidade para evitar disfuncións, un equipo de persoas que coñece de primeira man o funcionamento da universidade e que está en condicións de poñerse a traballar a partir do primeiro momento en que teña que asumir as tarefas de goberno. Por todo isto e pola proposta que facemos, que eu entendo que é unha proposta sensata, rigurosa e que realmente afronta o que son os problemas esenciais da universidade, pois por eso eu diría que deben votarnos o día 25. Pois agora sí foi todo. Antonio López, moitas grazas e sorte. Moitas gracias. Pois ata aquí chegou o tempo para este preguntoiro. Xa saben que lle recomendo cada día que sigan informados a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.